Ola, son Manuel Lorenzo Varela Rodríguez, candidato á alcaldía de Chantada polo Partido Popular. Para o Concello de Chantada conquerimos algunhas cousas como pode ser unha obra que só se viu facer pero que agora está tapada, que é o suministro eléctrico polígono de Chantada, que estaba escaso de eso, e que con esa línea que se meteu desde Vilela hasta o polígono vamos a poder ampliálo 2 ou 3 veces. E falando do polígono, queremos ampliálo precisamente hacia a zona da circunvalación de Chantada. Conquerimos 2 casas, cunha é a que estamos para adicar a nova biblioteca e a outra é a casa onde era a antigua academia, que é a casa do Cantón, para ampliar as dependencias municipales. Fixemos cantidade de aglomerados en Quente por primeira vez desde fai 2 anos para que as nosas aldeas e os nosos povos estén nunha situación decente. Queremos tamén, que tamén é unha promesa que levamos pero que non a demos conquerido, aumentar un pouco os paseos, e un dos paseos que temos moitas ganas de facelo é baixando o río Asma pola zona de Tarrío hasta onde está unha mini central, barandillas de madeira que quedan preciosas e que vas vendo pois, o cauce do río e o ruido da auga, que a min me encanta, non? Axudar e apoiar dunha maneira definitiva o grupo Otusa para que desarrolle dunha vez por todas a zona que chamamos de aquí como Castro Pousada, unha finca que comprou aquí de miles de metros cadrados, para que faga o desarrollo que ten previsto e incluso ten presentado para que se asente no futuro, e probablemente con ese asentamento desta empresa que se está traballando aquí, lógicamente con 200 e pico personas, pero se fai ese desarrollo serían muchísimas máis, incluso Chantada podría estar recuperando outra vez os 10.000 ou 10.000 e pico habitantes. Queremos seguir traballando polo noso povo porque temos ganas e porque sí.